Copa co primeiro equipo, Pichi Lucas preferiu darlle descanso ao canteirán. O técnico do Celta B tamén optou por deixar no banco a Rubén para probar na portería a Óscar Santiago. E malia ter que pasar os nervos na bancada, a aposta non lle foi mal, xa que o porteiro celeste evitou o empate do Barbadas. O encontro puxose de cara pros vigueses no minuto 23, co tanto de Félix. Pero malia ter o dominio e algunha ocasión máis antes do descanso, o Celta B non se meñaba metido no partido. Vendo que o Celta B non era quen de sentenciar, o Barbadas decidiu cobrar protagonismo. No minuto 70, Jorge fixo lucirse a Óscar Santiago e no tempo engadido, Walter Martín estrelou un balón no poste. Ademais de considerar que o empate sería un resultado máis xusto, Jorge Regal reclamou máis respeto para o seu equipo. O que máis me doi é que eu creo que o Celta é o equipo máis limpo de toda a categoría, porque o árbitro creo que nos pitou en todo o partido 3 faltas a favor. E esa é unha situación que nos condicionou un pouco. Nós, sendo un equipo que non facemos faltas e non somos un equipo agresivo, levamos moitas tarxetas e eu creo que vai sendo hora que para a nosa actitude se nos respete na terceira. É un partido que teníamos que haber hecho moitas máis cosas. Nos hemos complicado, cada uno ha hecho la guerra por su cuenta y así es difícil ganar un partido. Y lo mejor el resultado, por supuesto.